así unha panorámica nada máis. Primeiro foi o pobre que nos daba unhas armas un pouco endebles, vale? Querían imitar un pouco as puntas de lanza que se facían en pedra e os machados, pero os facían con estes moldes, védelos. E con estes moldes facían, por que só queda parte de metal e a parte de pedra nos machados, en as lanzas, en todo isto de cousas? Por que? Claro, porque a terra de Galicia é moi ácida. Abriros un pouco máis, canto máis vos sobrades máis ben, porque senón máis baixo ben. A terra de Galicia é moi máis baixo temos diante. É moi ácida e por eso desaparecen as partes orgánicas. E por iso tamén que os primeiros asentamentos, os primeiros povos, combinaron un petroglifo. Sabedes o que son os petróglifos? Son debuxos que se fan na pedra, pero como aí non eran os romanos, non sabemos o que querían decir. Vale, seguramente eran rituais, vale, se non é de ouro. Aquí nos podemos ver para todos. Os arte para todos. Ide pasando para todos. Claro, home, se fora de verdade non sacado. Ai, se fora de verdade. Xa non estaba aí. Xa non estaba aí. Os que de verdade están nestas cámaras blindadas, védelos? Sí, pero algunas cosas... Estas pequenas. Enseñades, non? Estes son pendentes. Poñe de arriba. Poñe de Aí que foron... É todo de verdade. Non se ve máis que a man. Menos o que tocades. A ver, o que tocades é unha copia. Deixadesme un momento. Que ellos no lo vieron por ahí. Es que yo no lo vi. Pues por ahí no lo vieron, ¿eh? No, lo verán. Espera, ponlo aquí un No, momento. aparecen así, estropeados. Porque teñen 2000 anos ou máis, A ver, que joven. Se van a acabar rompiendo. Como hoxe nós temos estrellas nas nosas casas. E facíanse enterrar como se fora nunha casa. Para eles, a casa chamábase domus. Vale? As tellas que as colocaban como se fora na casa para vivir no máis alá, levaban todas estas cousas que temos aquí. Isto todo apareceu aquí dentro. Dime, son corpos de verdade. Un home de 40 anos e un neno de 2 a 3 anos, vale? Apareceron decenas de corpos na praia da Lanzada. Vai un século, pero gracias a Figueira Valverde, no século XX, empezáronse a excavar estas tumbas, vale? Bueno, e aquí detrás miña temos Era algo. estelas romanas. As estelas indican o lugar onde está a ser enterrado un morto. Os romanos facían máis ou menos as mesmas cousas nos diferentes lugares nos que se asentaban, pero en diferentes materiais. Utilizaban os materiais que había. Vale. E por que está aquí? Porque seguramente os trouxeron vía mar ou vía terra por as vías que eles tiñan. Traían cousas de outros lugares do imperio. Como nós se compramos por internet e ven de outros lugares, pois naquele momento traían pedras de outros lugares. E que vos chama a atención desta pedra? Porque hai muchos corazones. Moi ben. Os corazones non é unha gamberrada que viñeron chavales e fixeran aí un corazón. Sabedes o que son? Son follas de árbores que eles debuxaban para separar as frases. Vale? Imos entón. Hola, cámara. Chulas, de acordo? Veña, imos a... Ay, que se puede Despacio, que vamos todos. Funcionario. Hola. Vamos a ver Vamos, por que... Nos que aparecen a natureza. E para onde foron pintados estes cadros? Para o pazo de Louro Pintado. Estes mobles que vemos aquí
eran de ese pazo e de ese salón, do salón de jugadores, do pazo de Lourizán, para o que pintou estes cadros que temos aquí. E agora, creo que xa é o momento de pasar a ver a Castro. Vimos a repetir. Un señor moi importante na historia de Galicia, porque foi artista, escritor e político, que naceu en Rianxo no ano 1886. E sabedes onde morreu? Pontevedra. Non máis quixera ele. Moi longe de aquí. En Argentina. Morreu na Argentina, no ano 1950. E por que morreu na Argentina? Porque foi vivir ali. Non foi gobernar antes. No, pensade un poquinho, señores. Que pasou despois da Guerra Civil? Non emigrou, digo. Que dispararon na mano. Exiliouse. Unha cousa é emigrar, que cando un marcha voluntariamente, e outra cousa é exiliar. Vale? Bueno, o seu pai emigrou a Argentina, entón, cando naceu eu, marchou para o tempo, marchou para a Argentina, o seu pai. E cando volveu, marchou a Santiago a estudiar medicina. Bueno, pero algo te gusta. Pero te gusta el museo. Vale, el de ahora está buenísimo. Vale, vete con suave. Ya estamos, vamos. Vamos. Sí, grábame bien, sí. Ahora me cuento. No hay nada que ponga. No hay nada que ponga el Museo de Pontevedra. No hay nada que ponga el Museo de Pontevedra. Se le pregunté hoy, chicos. Os vais todos por el parque. Vale. Para Alameda. Subo yo. Para Alameda. De Barcelos, yo me supo indicaros. Eso está muy lejos. No, estoy aquí. Bueno, Fito.